Hola. Hola, Beni, buenos días. ¿Qué tal? O que máis valoran os clientes desta pequena tenda de Ribadeo? La cercanía. Es más personalizada, no es como una gran superficie que realmente no te atiende nadie. A diferenza dos grandes almacéns, o pequeno comerciante ofrécenos un trato máis personal e familiar, ademais de coñecer os nosos gustos e apostar pola calidade do produto. Así, más juvenil, como un poquito. Cosas adicionales como los arreglos, modistas y tal. Y luego, pues eso, un poquito la exclusividad, que ahora mismo, por ejemplo, en ciudades es todo cadenas, todo el mundo va clonado, y aquí pues traemos unas colecciones un poquito más exclusivas, con menos prendas, y la gente lo agradece. Viene mucha gente de fuera pidiendo eso. En pleno rexurdir tras a crise, o sector comeza a botar peito. Aquí tenemos turismo y entonces bien, en esta época del año, muy bien, muy fuerte. O reto está en manter esa dinámica máis aló da época turística. El sector servicios aquí es lo que sustenta esta zona, porque desde Navia hasta San Ciprián no tenemos fábricas prácticamente. Unha meta que para acadala faise esencial aunar forzas. Esta comerciante é unha das 1000 asociadas á Federación da Mariña, que aglutina a maioría das asociacións de comerciantes, industriais e autónomos de 7 concellos da Costa Luguesa. O presidente da Federación vén de asinar un convenio coa vicepresidenta segunda de Deputación, coa que a institución provincial achega 6.000 euros á agrupación. Convenio para levar iniciativas a cabo que contribuyan ao desenvolvemento socioeconómico, pois, das pequenas e medianas empresas, dos autónomos, que en definitiva sodes os que conformades, pois, a Federación de Comercio da Mariña. Aquí non necesitamos ningún gran área, es decir, aquí hai comercios moi importantes que todo el mundo puede comprar, vestir, es decir, no tenemos que salir a ningún lado a hacer ninguna compra. Es decir, lo tenemos todo en la Mariña, entonces es promocionarlo. Unha das accións máis inmediatas é a posta en marcha en outubro dunha páxina web para unha maior visibilidade e impulso dos establecementos dos asociados, distinguidos con este distintivo. Hacemos desfiles, hacemos campañas publicitarias de todo tipo, y eso un poquito, pues todos juntos, todo lo que es la asociación de comerciantes de aquí junto con la federación. A federación naceu hai apenas un ano e non só para pór en valor o sector comercial, senón tamén o turístico, o gastronómico e o cultural.